Acongostra do Trasno. Conta a lenda que na carreteira que une Rivadavia con Francelos hai un camiño o cal da beira do río no que suceden cousas paranormales. Dícese que nas noites de festa, cando os rapaces pasaban preto deste camiño, aparecíaselles un fermoso cabalo branco, pero que os rapaces non sabían é que este cabalo era un trasno. O cabalo ofrecíalles que se montaran no seu lombo para dar un paseo. Cando os rapaces montaban o cabalo, este descendía polo camiño, cada vez máis rápido, e ao chegar á beira do río, frenaba de súpeto e os rapaces caían ao río e afogaban.